Antes de comenzar o pleno, vaise gravar xa, entón hai un pequeno sistema novo de megafonía que nos vai obrigar a darlle o xintófono cando teñamos turnos de palabra para que grave e se recolle a imaxe. Entón, os plenos, tal como quedaron no seu momento, vai ser gravado e recollerase cunha cámara máis ou menos fixa todo o que aquí aconteza e máis a voz que vai entrar maioritariamente polos micros directamente a iso, non? Vale, entón, bueno, que eso se vai proceder a iniciar o pleno e falamos diso. Algúnas persoas comentáronme da posibilidade de, antes de comenzar, ter un minuto de silencio na memoria dos 3 mariñeiros mortos onte, que podemos facer tamén extensible a un rapaz tamén do Clube de Remo e membro así das asociacións tamén falecido hai pouco. Entón, se vos parece, comenzaríamos cun minuto de silencio tanto polos mariñeiros como por este membro do Clube de Remo. Bueno, imos dar comezo deste pleno ordinario correspondente ao 27 de abril de 2017 e, como sempre, primeiro punto sería a aprobación se procede da acta do pleno anterior. Non sei se teñen algunha engádega que... Un é o dos taxis e o outro é o da auga. Empezou co dos taxis, no que se me recolle non queda aclarado a nosa exposición, e nos apoiamos que se modifiquen as taxas e demais, pero que desde a parte do Concello que se analicen, por exemplo, as zonas urbanas e que fagan cumplir a normativa vixente, vamos. E pola parte da auga... No da auga pensamos que falta a primeira parte da exposición, onde nos decíamos que nos posicionamos desde o principio a favor de unha remunicipalización da prestación do servicio, pero que, bueno, despois sí que aparecería recollida a segunda parte de que non estábamos por embarcarnos en situacións imposibles, se iso non era posible, que éramos partidarios de parar aí, pero deixando claro previamente que nós, desde o primeiro momento, nos pronunciamos pola remunicipalización. Alguna máis? Nós tamén aquí no apartado de rogos e preguntas, eu sei que ela fai unha recollida sucinta do que dis, pero tampouco entendemos o resumo que fixo, pois non recolle o sentido que nos queríamos. Por exemplo, no primeiro, cando di que reiteramos novamente arranxen os espellos, é verdade, e que se miren e se sustituyan os que supoñan máis perigo, e facíamos referencia ao do cruce de Campo Ribeiro, a ese en concreto, ese día. Esta semana pasada, por desgraza, pois xa houve un accidente. Cando nos referíamos a cando se apagan as luces dos edificios, pois ela debeu de entender que estaba dentro do recinto e non era que estaba no recinto, na parte sur do recinto, pero era un punto de iluminado público. Cando pon que na necesidade de prohibir aparcar nos pasos de peóns e nas saídas das pistas, sabemos que xa está prohibido, pero nos referíamos á prohibición de aparcar un metro e medio antes dos pasos de peóns ou das saídas para facilitar a visibilidade. Cando día que en compete o pintado de camiños cerca das vías do tren, non é pintado, o mantemento que nos dera que fixera falta só o pintado. Da autovía, efectivamente, pero aí iba eu, que o pintado ainda sería unha cousa estética, pero era o mantemento
das vías cercas da autovía. Bueno, faltan 2 robos, pero bueno, podemos reiterar hoxe. Bueno, se formaban pacto de acta, entendo que habría que incorporarlos na acta anterior. Entón, os robos que faltan... Bueno, pois doi lectura, non? Os que non se recolleron era arranxo dunhas lousas na Praza Castelao no entorno das escaleiras que baixan por onde a banca. Algúns móvense e outros sobesaen con perigo de tropezar para os viandantes. Eu aquí, como pensaba que ao mellor iba a decir no rogo de preguntas, iba a añadir tamén un adoquín na pista da fonte, pero bueno, digo despois. E outro era que se reparen os baches antes de que se convirtan en socavóns e deixen as pistas intransitables. Por exemplo, a pista subida ao campo de fútbol de Vilas, pista que vai a Quintáns e a igrexa de Isorna. Bueno, pois con estas engádegas sometemos a votación a aprobación da acta. Votos a favor, quedaría aprobada. Ben, dase conta das resolucións de alcaldía e actas de xunta de goberno correspondentes a 4 e 5 do 13 do 3, 27 do 3 e o libro de resolucións do 147 ao 264. Ben, agora veñen unha serie de ratificacións de acordos, dun acordo tomado no seu momento dos plans de obras, dos diferentes plans de obras, POS, PAS, PAI, etc., do 2017, que chegaron desde a Diputación diferentes correccións, moitas pequeniñas, apenas de números, outras veces pois de algunha cantidade que estaba mal sumada no proxecto, e o que se fixo foi corrixilos, reenviálos e sométense a ratificación neste pleno. Entón, comenzamos polo do acordo 293/2017, corrección de erros do acordo 20 de febreiro de 2017, pos 2017. En concreto, este erro era a falta de cubrir, de repetir unhas cantidades que si se daban noutros cadros. Pensábase que podían quedar valeiros, pero chegou a corrección da Deputación obrigando a volver a poñer as mesmas cantidades noutros apartados. Foi un tema máis técnico porque casi... Sí, pois nos sumábamos dúas veces as mesmas cantidades e ao final de todo entendíamos que se volvíamos a repetir as mesmas cantidades sumábamos doblemente e non nos daba. Eu xa non creo que había que rellenar. Entón estaba na acta en negriña para... A primeira vez que o que se añade este cuadro que no outro viña en blanco, en cero. Só iso. Non cambia nada o contido, simplemente... Queren realizar unha intervención ao respecto, voceiro de Rianxa en Común. Previsto, pensamos que só se daba conta de isto. Bueno, nós no seu momento votamos contra isto, pero votaremos a favor de esas modificacións, votamos a favor das modificacións, sin que isto queira dicir nada alrededor do fondo da cuestión que o votamos no seu momento. PSOE. Nós non, entendemos que é unha modificación necesaria para que seguir o trámite do expediente. Nós tamén entendemos que é unha modificación necesaria, entonces vamos votar a favor. Ben, pois, entón, votos a favor desas modificacións. Queda aprobado por unanimidade. Estou lle cedendo a palabra se a queren coller, quer decir que non é obrigatorio. O sentido de 2 ou 3 propostas que van vir semellantes é ese, é ratificar, corrixir erros. Non vai, evidentemente, non supón que ustedes cambien de opinión. Está aprobado, non? Sí, están aprobados. É necesario
Pasa que hai que ratificar a aprobación. Non hai un matiz. Por premura de tempo, fíxose a modificación, daban 10 días, non se podía montar un pleno extraordinario e, bueno, tamén visto o contido tampouco igual tiña sentido ter un pleno extraordinario para cambiar unha columna de sitio, non, ou corrixir unha cantidade que estaba mal posta en determinado apartado. Entón, aprobouse, digamos, por resolución de alcaldía e traxe agora para a ratificación. Entón, implica votación. O seguinte é tamén dos proxectos de remodelación de parques infantís. Este ten a modificación do campo de fútbol da Lomba. Tienes aquí a... Sí, hai unha diferencia do estudo de xestión de residuos que estaba orzamentado en 623,86 e realmente no proxecto son 623,39. Hai unha diferencia de 50 céntimos escasa e houve que subir e cambiar ese proxecto correxido. Entón, someto case a votación. Sí. Votos a favor da modificación. O seguinte é Policía sede, acondicionamento do edificio da sede da Policía Local de Rianxo. A deficiencia que se susanou foi no proxecto figuraban marcas, unha suma mal do capítulo 6 e unha partida non subvencionable que é a 5.1. No proxecto non figuraba o estudo xeotécnico e había que poñer nos anexo 5 a súa non necesidade. Este é o que ten que ver coa sede da Policía Local. Se queren intervir, se non pasamos directamente a votación. Votos a favor, entón. Por último, xa está, non? Correcto, pois quedaría así. Ben, pasaríamos xa ao seguinte punto do orde do día, que é dar conta da variación da composición do Grupo Municipal do Partido Popular de Rianxo nas comisións informativas. Na de Deportes e Patrimonio Histórico estaría Adrián Vidal, de suplente María Jesús Galván. Na informativa especial do Plan Xeral de Ordenación de Vogal estaría Elisa Bouzas Vicente, de suplente Vanessa Martínez Durán. En na informativa de Promoción Económica, Desenvolvemento Local, Comercio, Turismo e Medio Ambiente de Vogal estaría María Jesús Galván e de suplente Adrián Vidal. Entón, preséntase isto para dar conta deses trocos. Pasaríamos ao seguinte punto do orde do día, que é a adhesión ao convenio de colaboración entre a Axencia Tributaria e a Federación Española de Municipios e Provincias en materia de intercambio de información tributaria e colaboración na xestión recadatoria das entidades locais. Entón, ten a palabra o voceiro de Facenda, cando queira. Vale, gracias. Como di o propio título do punto e da proposta, o que se propón é adherirnos ao convenio de colaboración da Federación Española de Municipios e Provincias, o convenio que suscribiron esta federación coa Axencia de Xestión Tributaria. Hai dous documentos básicos no expediente que vimos na Comisión de Facenda. Por unha parte, é o informe que nos traslada a tesoureira, Paloma, e outro documento é a propia proposta en sí que asina a alcaldía. E despois está acompañando, todo o que é o convenio o propio texto do convenio. Eu, a respecto do informe que fai a tesoureira, en todo caso lembrar, primeiro, nos apartados que nos pon primeiro, que a competencia de xestión tributaria
plena e do Concello, sin persuízo das cooperacións e das delegacións que cada Concello estime facer. Por outra parte, lémbranos que regulamentariamente está prevista tamén e amparada a colaboración entre administracións. E lémbranos un pouco os obxectivos que debe perseguir esta colaboración, non? Entón cita que ten que ser efectivamente a colaboración, a cooperación e non lembro onde poñe os outros aspectos. Pero esta colaboración plásmase en unha serie de intercambio de información e recolle aquí cal é esa información que se traslada, que se intercambia. Entón, no propio informe di que a información que se vai trasladar desde a Axencia Tributaria ao Concello é dunha parte os datos identificativos dos obrigados tributarios, doutra parte os censos de contribuintes, censos de obrigados, impostos sobre actividades económicas e outras cesións de información. Do Concello á Axencia Tributaria, de nós, do Concello, cederase tamén datos identificativos de contidos nos padróns municipais, altas, baixas e modificacións no IAE, liquidacións do imposto de construcións, liquidacións do imposto do incremento do valor dos terreos de natureza urbana, bens inmobles cusa titularidade corresponda a persoas residentes no estranxeiro, etc. O sea que o convenio en sí o que procure un intercambio de información e este intercambio de información para mellorar a propia xestión tributaria. Cita aquí os obxectivos deste intercambio de información e cita o que é, por unha parte, a mellora da xestión tributaria, a xestión recadatoria e a comprobación de estar ocorrente nas obrigas de cada un dos obrigados e poder xestionar desde o Concello, poder facer desde o Concello xestións recadatorias que ora están delegadas en Atriga, na Axencia Tributaria Galega, pero que a Axencia Tributaria Galega, pola súa propia normativa, non pode realizar. E bueno, en fin, todo isto o que traería ao final é, pois, efectivamente, un incremento dos ingresos do Concello. Ora estaba un pouco despistado porque empecé ao revés. Empecé pola proposta en vez de empezar polo informe de intervención de tesourería, pero é igual porque o informe de tesourería ven ratificando isto. De todas maneiras, eu creo que o importante da proposta que se trae aquí é, claro, que o Concello teña recursos e teña ferramentas para facer a súa propia xestión tributaria. Ahora mesmo, o Concello recada el propio, non recadamos, non temos delegado nin na Deputación, como teñen outros concellos, nin en empresas externas, que pudera ser o caso, non? Hai concellos que teñen en empresas externas ou na Deputación. O Concello recada el propio, fai el a súa propia recadación. Isto supón uns niveles de recadación moi óptimos, moi bons, en parte pola propia cercanía da recadación, non? É dicir, que os propios veciños e veciñas tributan e as súas dudas resólvenas aquí propio, porque é aquí onde se fai a recadación. Entón, o servizo de recadación resolve, digamos, esas dudas, eses problemas, e a parte da confianza ao propio veciño e veciña. Entón, primeiro valorar que o nivel de recadación é bo, é óptimo, e isto o que de alguna maneira procure mellorar sobre todo a xustiza tributaria. É dicir, aquí non se está
facendo proposta de incremento impositivo, senón que o que se está facendo é unha proposta de xusticia, é dicir, que o Concello teña ferramentas para que todos e todas as obrigadas a tributar, pois o fagan, non? E para iso, o Concello ten que ter ferramentas sobre todo de información. E iso é, sobre todo, o que se procura. Ter ferramentas para que todos aqueles e todas aquelas que teñen unha obriga tributaria o fagan, e non solo, pois, unha parte, inda que sexa unha parte moi grande, pois, que sexa o 90%, o 10%, si ten obriga e capacidade, pois debe contribuir tamén. E ao lado de incrementar esta xustiza tributaria, desde o goberno municipal tamén hai, digamos, a preocupación pola sensibilidade hacia as situacións persoais, é dicir, búscase xustiza tributaria, pero a xustiza tributaria tamén ten que ver as persoas que están obrigadas, é dicir, as situacións persoais deses veciños e veciñas. E, pois, o propio goberno municipal arbitra tamén no que é o servizo de tesourería criterios e pautas para efectivamente ser sensibles a situacións sobre todo de necesidade económica nunha situación que efectivamente non ten mellorado a nivel xeral, non? Entón, para concluir, a proposta busca que o Concello teña máis recursos para poder recadar de forma eficiente, que esta eficiencia contribúa a unha xustiza tributaria mellor e a vez que esa xustiza tributaria teña en conta as situacións persoais e as situacións individuais de cada obrigado tributario, non veciño a veciña. Creo que quedou explicado. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Bueno, nós en múltiples ocasións témonos pronunciado pola responsabilidade tributaria, pola importancia de contribuir. Entendemos a proposta, hasta quizá si estuéramos no goberno a suscribiríamos, pero non nos entusiasma. Non nos entusiasma por unha cuestión, porque efectivamente, como moi ben decía o voceiro, pois pretende o intercambio de información, pero pretende o intercambio de información buscando sobre niveles que se calificaron de óptimos de recadación, búscase melloralos, pero sobre un universo de xente que xa está contribuindo, basicamente. Este convenio está firmado pola Axencia Tributaria por Montoro e pola Federación Española de Municipios por Rita Barberá. A min gustaríame que firmaran outro tipo de convenios, buscando meter en cintura a outro tipo de xente. A xente traballadora, a pesar de ter uns ingresos similares aos do capital, pois resulta que contribuímos ás arcas públicas non o 80% frente a apenas un 20% en que contribuye o capital, non? Entonces, mentres esa xente campa as súas anchas, firmamos e adherímonos a mecanismos para lograr que aqueles que xa están contribuindo de ningún xeito poidan escaparse. Bueno, vale, eu non son partidario de que a xente deixe de cumplir coas súas obrigas tributarias, pero creo que é o momento de suscribir outro tipo de convenios. Non imos poder acabar con esta situación de déficit público, posto moi entre comillas, presionando máis a clase traballadora, a xente do común. Entón, nós abstémonos, non entendemos a proposta, non nos parece mal, pero tamén creemos que hai outras moitas propostas no ámbito recadatorio que son moito máis prioritarias.
Gracias. Nos vamos a apoiarlo porque nos parece que vai a axudar na gestión do Concello. Non máis. Nos, polo que explicou o informe da Tesorería na comisión, creemos que lle vai facilitar moitísimo o traballo, xa que lle é moi complicado recaudar información. O que si nos preocupa é o retraso dos pagos, que dixo que podía ser ata de 2 días. Creo que eso se podería facilitar axudándolle con mellores medios tecnolóxicos. Digo, que refiérome ao mellor hai que cambiar o sistema informático, mirar un pouco eso. E si vamos votar a favor, porque creo que, bueno, sempre que haxa intercambio de información e colaboración vai ser positivo. Creo que todo o mundo ten que colaborar por igual e así nadie se vai escaquear, non van pagar uns e outros non, un pouco na liña na que falábamos na comisión. Mais nada, gracias. Eu creo que basicamente o intercambio de información sobre todo ese recabar información por parte da Tesorería incide en precisamente aquelas persoas que non pagan. Eu creo que a clase traballadora realmente debe ser a máis controlada, vía un lado, vía outro, non escapa, non están aí. Aquí pode haber a xente que poida ter pois diñeiro en contas ou que intenta escaquear de algún dos pagos. Eu creo que busca corrixir de alguna maneira. Sí que efectivamente, e aí creo que algún dos matices que introduciu o voceiro da Tesorería, que é importante que se manteñan, e eu tamén quería expresalos, no sentido de que hai que seguir mantendo, pese a que haxa ferramentas que permitan buscar en contas, fondos de inversión, como fai referencia a isto, ou outro tipo de datos, que sempre temos que ter a perspectiva de que traballamos con persoas e de que efectivamente hai un umbral que non se debe pasar, é un umbral de sostenibilidade da xente que non debemos pasar. Eu tamén teño as miñas prevencións con todo este sistema, pero, sin embargo, creo que, efectivamente, ben levado, estamos falando dunha ferramenta que busca, alo menos, ter información para poder decidir. Se non se busca, malamente se vai poder realizar unha boa xestión. Eu creo que vai no camiño de máis xustiza. Comparto que é necesario, se cadra, ter outro tipo de convenios, algún xa se trae aquí, como é o de concellos contra o cambio climático, ou buscar algún outro tipo de ferramentas para, como tamén se fixo, o tema das vivendas sociais, etc. Algúnas veces tamén veñen ferramentas, eu creo que bastante máis positivas que esta. Ahora, para o que é estritamente o universo da Tesorería, que haxa posibilidade de seguir a pista de algún dato máis a maiores que os que proporciona o convenio que na actualidade se ten coa Axencia Tributaria Galega, que queda no umbral, eu creo que é positivo. Xa digo, e cos matices e a prevención tamén de non bucear tamén e non usar tamén esa información para perseguir a economías desfavorecidas. Eu creo que non está nese ánimo e para eso non se trae. Traese para outro tipo de xustiza que, efectivamente, co botino que se espera de Tesorería, agardamos que non se produza esa persecución, por así decirlo, de economías desfavorecidas. Entón, creo que é unha ferramenta máis e, por tanto, apoiar desde o grupo de goberno. Pasamos á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobado. Pasamos ao apartado de mocións. Comenzamos pola primeira das mocións, que sería do Grupo Municipal do PSOE, a adopción de medidas para evitar, na medida do posible, a violencia no deporte. Defendemos urxencia e despois pasamos a debater o conxunto. O feito de que nas últimas semanas se veñan producindo sucesos deste tipo, pareceu-nos que era necesario ter este tema. Votos a favor da urxencia. Pasa. Nas últimas semanas fomos testigos de numerosos altercados violentos dentro do mundo do deporte, os cales abarcan dende os insultos até as amenazas ou agresións de carácter físico. Estamos de acordo coa importancia que ten o deporte para a nosa sociedade e por iso é fundamental fomentar os valores do deporte como elemento socializador.
O que si parece claro é que se trata dunha cuestión de educación e convivencia. Por iso nos parece necesario que hai que adoptar medidas para intentar evitar que se sigan producindo casos lamentables deste tipo. Non podemos admitir como algo normal os insultos e agresións verbais que se producen con moita frecuencia dentro dos recintos deportivos. A única forma de loitar contra isto é a concienciación da poboación, xa que cando se traballa sobre un tema neste ámbito e a xente se involucra, os resultados nótanse. É necesario buscar tamén a colaboración dos diferentes clubes e federacións para tratar de educar a parte da poboación que acude aos eventos deportivos e as deportistas para que o normal sexa a competición san e o fair play. Sería interesante elaborar un sinxelo código ético disciplinario que se poda aplicar no caso de que se produza no noso concello algún destes sucesos lamentables. É triste que despois de que se produzca un feito deste tipo, e tendo sorte de que o dano producido non sexa irreversible, as persoas involucradas piden perdón, pero o mal xa está feito. Unha das formas de loita contra este mal é incidir na educación de rapaces e rapazas. Charlas con persoal especializado son fundamentais para conciencialos e conciencialas de que a violencia e o deporte non poden ir da man. Por iso, creemos que este traballo se debe de levar a cabo conxuntamente cos centros educativos do noso concello. Tamén é necesario o traballo conxunto dos clubes deportivos e as diferentes federacións para tratar de educar a poboación adulta e deportistas dos diferentes clubes con xornadas didácticas que traten sobre como deben ser as actitudes dentro dun recinto deportivo. Por iso, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Rianxo presenta para a súa consideración e aceptación polo Pleno Municipal a seguinte moción instando a: primeiro, crear unha comisión para a elaboración dun código ético e disciplinario para o noso concello no ámbito do deporte. 2. Invitar aos diferentes clubes deportivos do noso concello a que se impliquen na elaboración dese código. 3. Impartir charlas contra a violencia no deporte nos centros educativos. E 4. Instar ás distintas federacións a que traballen en conxunto para tratar de erradicar a violencia no deporte. Nada máis. Bueno, vamos a ver. Nos temos, bueno, a nós parecenos ben, o que non sabemos é se realmente esta é unha situación real. Nós tamén vimos que nos últimos tempos efectivamente parece que especialmente aos pais lles deu por pelearse nos campos de fútbol. Nós sabemos que iso é certo, porque, bueno, así o recollen os medios e tal, pero é que en outras ocasións recollen, por exemplo, que os cans traban, e entonces créase un estado de opinión que parece ser que imos ser devorados polos cans, non? Eu espero que estas noticias tan reiteradas dos últimos días non sean máis que o que habitualmente viña sucedendo e que son anécdotas no medio de un mar de tranquilidade, non? Por outro lado, a min en Rianxo pois non teño coñecemento de que haxa, bueno, problemática deste tipo. En calquera caso, nós votaríamos a favor, pero nós sí que puntualizamos algunhas cuestións. O sea, si é necesario, si se valora que é necesario tomar medidas neste campo, e nós somos os titulares, na maioría dos casos, dos campos onde eso se produce, somos os principales patrocinadores dos clubes onde eso se produce, esta historia non vai de charlas, vai de tomar decisións. Entonces, vale, nós votámoslo a favor, pero sí que nos gustaría que, bueno, e teremos a oportunidade, se efectivamente o levamos adiante e se crea esa comisión e nós estamos presentes nesa comisión, a nosa historia vai ir moi pouco, as nosas contribucións van ir moi pouco polo lado educativo, porque eu creo que a cuestión educativa todo o mundo sabe. O que pasa é que, bueno, se trascendemos, nós íamos ir claramente por se se producen espectáculos deste tipo e además de un xeito gratuito e tal, pois nós retiramos ou ben retiramos parte da subvención ou retiramos o dereito ao uso do espacio ou cosas destas, porque
Con discursos non imos nela. Bueno, nós votámoslo a favor. Nós tamén vamos votar a favor. Creemos que tamén é necesario, todo o que sirva para axudar e concienciar os deportistas, sobre todo a xuventude. Estamos de acordo e vamos votar a favor. Mais nada, gracias. Bueno, xa nós efectivamente tamén pensamos que efectivamente violencia sí que hai, que aínda que só sea verbal, pois violencia haina, non debería habela, pero bueno, desde a Consellería de Deportes se vai a aceptar e se quere aceptar e crear esa comisión, si efectivamente, e intentar efectivamente que si hai un código, que xa supostamente código xa hai, porque a Federación ten xa códigos para atallar estas cousas e non se lle poñen coto, decir que efectivamente si despois hai un código hai que cumplilo, polo tanto facer o código sí, pero para que despois si se chegue realmente a facer o que dentro do código se estipule con todos, efectivamente, con todas as persoas implicadas. Solo tamén teño unha pequena observación no punto 3, efectivamente, no de impartir charlas, vostede aí xa di que, efectivamente, é un problema educacional, pero, bueno, eu penso que nos colexios, neste momento, supoño que se impartirá tanto por parte dos pedagogos como por parte dos educadores, dos profesores de educación física, que cando participan, ou eu supoño que eso o verán dentro das súas clases, porque se un profesor de educación física ten un problema en ese sentido, supoño que os educará tamén en ese sentido, de que non debe haber violencia. Outra cousa que me preocupa tamén no deporte e que está agora e que neso non se chama a atención, pero que é unha forma de violencia e que crea violencia, é tamén a publicidade no deporte, a publicidade a publicidade das apostas que se está poñendo como algo na que contribuyen tanto os equipos como deportistas de élite, que me parece decadente e unha forma de violencia exercida tamén moi subilinamente, pero que leva a violencia e leva a desfeitas familiares. Eso sí que tamén é unha cousa que se debería ver e que desde a Consellería de Deportes se está erradicando, o quitar o alcohol e outras cousas do aquel. Isto tamén debería ser unha cousa que se debera tamén meter dentro dese código ético, de que as apostas nos deportes pois non é, para min ou para o noso grupo, nada ético. E polo demais, efectivamente, decir que efectivamente intentaremos sacar aí un código que recolla todas isto dito nas mocións, e que efectivamente que sirva para erradicar calquer tipo de violencia que poda haber dentro dos nosos estadios e dentro de calquer tipo de deporte que teñamos en este concello, nada máis. Sí. No, simplemente, efectivamente, debe de haber unhas liñas básicas de código ético na federación ou na legislación, onde sexa, pero a nosa idea era que no ámbito local pois nos tivéramos isto, que chegáramos a un acordo, as federacións, os clubes que estén implicados en todo o deporte pois fagan como seu e transmitirlle aos usuarios e usuarias que vayan ali. Entón é como ter a ferramenta para poder usala no caso de que sexa necesario, efectivamente, poñer todas as medidas para poder prevenir e que a xente sexa consciente do que se vai ali. Pero estou de acordo que se fai algo é para aplicarlo, ou telo polo menos para aplicar no caso de medidas graves, claro. Efectivamente, non vas a perxudicar ao clube se realmente foi unha persoa que veu de fora, pero o altercado fíxose, e o mal está feito. Entonces, era nese sentido para poñer fincapé neso. Nada máis. Comentábamos tamén no grupo a hora de dar apoio a algún precedente, como era tamén o da unha especie de decálogo, 15 puntos, que, por exemplo, os campos
os pabillóns de Compostela, ao entrar les unha serie de comportamentos que son admisibles ou non admisibles dentro dese recinto que un pouco poden incidir e servir tamén de base para deseñar ese código. Algúnas medidas disciplinarias tamén son as propias federacións que as impulsan, tamén o estamos vendo estes días, retirada de puntos, peche de estadios, retirada de competicións, é dicir, eso vai haber unha parte que non dependa de nós, non nos vamos meter nese eido, non a regular, non? Pero sí que hai outras que efectivamente haberá que valorar cando se estableza o funcionamento. Eu creo que, como ben apuntaba a voceira, algunha medida xa se ten tomado positiva, algún costume como é o do alcohol nos bares. Eu creo que esa medida que non foi moi popular porque servía de ingresos aos clubes, pero bueno, hai cousas que non se poden discutir, son indiscutibles, como no seu día, pois tamén creou rexeitamento do tabaco nas películas ou nos recintos pechados, e sin embargo xa a nadie se lle ocurre facer unha involución dese mandato. Eu creo que o mesmo vai acontecer tamén cos estadios de deportes. Sobre todo, insisto nese decálogo, moitas dirixidas aos pais, creo que como un elemento tamén bastante negativo, procedencia de moitos deses comportamentos ven de pais que estamos mirando o fútbol e que nos creemos que temos a Maradona ou a Cristiano Ronaldo e que nos vai sacar da miseria actual. Verquemos sobre el algunhas expectativas que non tuvemos nós, non? Entón, nese caso, aprobar e apoiar a moción. Visto o sentido de todos, votamos votos a favor, queda aprobada. Pasamos á seguinte moción de Rianxo en Común, implementación dun edificio público enerxéticamente eficiente. Vamos a ver, nós un pouco esta moción nos planteábamosla tendo en conta dúas cuestións, non? Pois un pouco iniciativas que vimos mantendo arredor do cambio climático, que a nós nos parece un problema extraordinariamente importante, arredor do cal os concellos non é que poidan facer moito, pero bueno, algo si poden facer, entonces o que poidan facer. E, por outro lado, pensamos, pero bueno, non ten por que ser necesariamente así, que xa que se iban a cometer unha serie de obras en locales escolares, se puidera valorar a posibilidade de implementar un edificio enerxéticamente eficiente. Enerxéticamente eficiente non en términos absolutos, sino, bueno, implementando distintas medidas que contribuyan á eficiencia enerxética. Vamos votar a ausencia. Bueno, votos a favor. Vaya como exposición xa o que dicen. Bueno, sigo, a ver se non me... Entón, bueno, pois efectivamente no eido do cambio climático, pois, bueno, pois están por un lado o transporte, os vehículos a motor, por outro lado, pois está todo o que é os alumnados públicos, e por outro lado, pois están as vivendas e os equipamentos industriais, non? Como as 4 grandes patas que contribuyen a eso. Bueno, pois as vivendas contribuyen dun xeito importante, e, polo tanto, pero todo o que contribuye ao cambio climático dun xeito importante pode contribuir de xeito importante tamén a disminuir as emisións que provocan ese cambio, non? Entonces, nós o que pretendíamos con este edificio que era, bueno, pues por un lado ter o edificio en sí, co cal pues, eso pode ser en sí un valor, pero que ese edificio tuvera unhos proxectos de uso, ademais do que fora o seu uso habitual, non? E que pudera ser un pequeno espacio que servira tamén de exemplo
a veciños que quixeran implementar algún tipo de medidas nas súas vivendas e tal, e tamén que tuvera un uso educativo. E todo isto tamén con unha condición, que calquer medida, porque hai veces que se fala do aforro enerxético, da loita contra o cambio climático, e isto sin ter en conta o aspecto económico. E, bueno, cando estamos intentando servir de exemplo aos veciños para que se poñan pola labor de contribuir na dirección de loitar contra as emisións, pois temos que, ao mesmo tempo que emitimos menos, debemos aforrar cartos. Ao mesmo tempo que aforramos enerxía, debemos aforrar cartos, porque hai moitas formas de aforrar enerxía, sí, pero son carísimas e inviables na práctica para unha familia, non? Entonces, poñemos como condición que o investimento que se faga sexa económicamente recuperable, vale? E entonces o que propoñemos como acordo son facer un estudo dos recursos técnicos disponibles para lograr aforro enerxético en edificios e ver cales resultaría viable e conveniente implantar. Un segundo que é, unha vez feita a elección do posible edificio, tratar cos usuarios a proposta buscando a súa implicación no proxecto. 3. Facer as intervencións correspondentes no edificio, que non necesariamente terían que ser todas simultáneas. E 4. Elaborar un proxecto de utilización con fins tanto divulgativos como educativos. Ten a palabra. Gracias. Sería interesante contar con unha experiencia deste tipo que serviría para demostrar á cidadanía a súa eficiencia e o aforro que podería conlevar. Voceira do PP. Nós tamén creemos que é interesante, non sabemos se vai ser positivo ou negativo, nin os costes que vai conlevar. En principio votaríamos a favor e depois cando imagino que se terá que traer un proxecto sería pleno, según ese proxecto votaremos en contra ou a favor, pero en principio con moción vamos a aprobar. Mais nada, gracias. Ben, nós tamén queremos aprobar efectivamente esta moción, nos parece moi interesante. Xa tamén traemos ou temos un proxecto feito, simplemente estamos buscando, e quero deixalo encima da mesa, para traballar, se nos poñemos todos de acordo en leválo ao próximo post. Nós temolo aí máis ou menos feito, simplemente estamos esperando financiación, encontrar a financiación para leválo. Non nos saleu ninguna. Si desta mesa sale leválo adiante no próximo post, por exemplo, levaríamos ao post, se todos estamos de acordo, no post do ano que ven, ou se neste mentras salira algún tipo de subvención que nos encaixara, pois tamén intentaríamos metelo por aí. Se non nos isto chamámolle Aula de Agricultura Ecolóxica e é un proxecto que xa recolle todos estes puntos que presenta a moción e que é unha aula que contaría con recursos de aforros enerxéticos, como é a recuperación da auga de choiva para a rega, e tamén con colectores solares para as duchas e para toda a actividade que pudera haber ali. Sería unha aula na que se podería ir a traballar tanto escolares para facer algún tipo de investigación ou de natureza, como para cursos de agricultura ecolóxica, etcétera, etcétera. Polo tanto, nos deixar encima da mesa decir que efectivamente que aprobamos esta moción que nos gusta, que temos un proxecto aí que podería encaixarnos, e se todos estamos de acordo nos veríamos e de metelo ou ben no pos ou efectivamente se aparece algunha outra poñelo. Polo tanto, nos aprobamos e esperamos levala a cabo, pois como vos dixen, no próximo ano ou antes se aparecera calquer cousa. Moitas gracias. Pois visto o sentido pasamos a votar. Votos a favor? A favor.
Pues quedaría aprobado. A outra moción de Rianxo en Común, recoñecemento das cualificacións profesionais dos técnicos en atención a persoas en situación de dependencia. Bueno, urxencia. Bueno, esta moción presentouse, está vendo unha problemática con esta xente a propósito de unhas listas de sustitucións que sacou a Xunta e, bueno, é un bon momento para aprobarla. Saleu outro día tamén no pleno algo desto. Eu creo que é un bon momento para tratar este tema. Votos a favor? Antes de empezar, quero decir que no pleno anterior o alcalde algo dixo de facer unha moción conxunta e tal, aunque agora ten o noso logo e nos a fixamos, non se é compartida, non temos ningún empacho en que sea unha moción conxunta. De feito, bueno, pues estamos valorando de poñernos en contacto cos grupos, pero ao final optamos por darlle para adiante e, bueno, pero non queremos coller a bandeira desta cuestión. A problemática que xurde coa xente do ciclo de atención sociosanitaria, a ver, desde o meu punto de vista é a seguinte: o ciclo de atención sociosanitaria a nivel de cualificación profesional, que non de competencias, pero a nivel de cualificación profesional, é un ciclo de nivel 2, exactamente igual, por exemplo, que un auxiliar de enfermería. E ninguén, sin embargo, o campo dun auxiliar de enfermería non está pisado. Por qué? Porque o campo de auxiliar de enfermería é un campo que é unha extensión cara abaixo do traballo médico, do traballo de enfermería. Entonces, cando queremos un auxiliar de enfermería, dicimos que queremos un auxiliar de enfermería e pedimos a formación de técnico en auxiliar de enfermería. Pero, cando queremos unha persoa de atención á dependencia, como é unha extensión cara arriba do traballo doméstico, pois está precarizado. Entonces non decimos que queremos un técnico en atención sociosanitaria, decimos que queremos unha persoa que limpe, que queremos unha persoa que tal, e non é esa a cuestión, porque todas estas persoas que sin ningún matiz de ningún tipo, pero toda esta persoa que se dedica a limpar, ou toda esta xente que se foi habilitando con cursos de duración X para cuidar a persoas dependentes, no mellor dos casos terían un nivel de cualificación 1, nunca chegarían a un nivel de cualificación 2, que é o que teñen estes técnicos. Non, e teñen, non? Pois, bueno, aquí recollo que o teñen legalmente, os regulamentos así o recollen, non? E din, por exemplo, porque a formación, despois no Catálogo Nacional de Cualificacións Profesionales, a efectos laborales, pois recóllese que cualificación teñen, non? Pois, e dice, bueno, pois teñen unha cualificación para atención sociosanitaria a persoas no domicilio, para a atención sociosanitaria a persoas dependentes en institucións sociais e para xestión e chamadas de teleasistencia. Bueno, isto ainda poderíamos analizar que é cada cousa destas, pero desde logo que non podemos equiparalo, ainda que tamén poda ter un componente deso, non podemos equiparalo a limpeza, non podemos equiparalo tal, con todos os respetos para calquer traballo. Entonces, cando saian plazas de atención a persoas en situación de dependencia ou en institucións que atendan a persoas en estas situacións, pois unha porcentaxe de xente elevada, entendemos nós, ten que ter esta formación, e esta formación garantízanola este título, ou, como se suele decir en estes casos, outros que poidan ser considerados equivalentes, pero aparecendo este en primeiro lugar, porque é o título específico que foi creado para isto. Vale? Entón, nosotros o que propoñíamos como acordos é que
estará a Xunta de Galicia e demais administracións públicas que poidan ser titulares de establecementos nos que se traballa con persoas dependentes a que, na relación de postos de traballo dos mesmos, utilicen as denominacións adecuadas e soliciten a formación correspondente. 2. Establecer unhas ratios mínimas de traballadores con esta formación, tanto nos centros públicos como privados que presten este tipo de servicios, así como establecer as inspeccións oportunas para que se cumplan estas ratios. 3. Recoñecer mediante convenio os dereitos económicos e laborais que corresponden a estes técnicos de nivel 2 e dar traslado a estes acordos aos departamentos correspondentes da Xunta de Galicia e aos das administracións públicas titulares de servicios de atención a persoas en situación de dependencia. Vale, ¿algo máis? De acordo. Voceira do PSOE. Nós creemos que é necesario que as persoas que se dediquen a este ámbito teñen que estar ben reguladas e, polo tanto, poseer os títulos necesarios, pero non debemos esquecernos, xa fixastes algo de referencia, ás persoas que levan moitos anos traballando, incluso antes de que existiran os ciclos tal como están concebidos, así como os nomeastes, e teñen esa experiencia que lles dá dereito a obter o certificado de profesionalidade. Nós creemos que se recolle tamén esta posibilidade, porque tes que aí nun deses acordos diz que incluso nos entendemos que podía afectar aos que están traballando neste momento. Entonces, parecenos que deberíase de recoller tamén, aínda que, bueno, como dixeches ti, poda aparecer primeiramente o técnico medio, pois que tamén se recolla e se lle dé o alimento que ten realmente o certificado de profesionalidade que pode obter unha persoa despois de anos de experiencia. Se recolle así, eso, pois nos apoiaríamos e se non as temos. Nada máis. Voceira do Partido Popular. Nos, en principio, bueno, íbamos a ter un pouco en línea co que dixo a voceira do PSOE, porque creemos que hai persoas que levan anos traballando que igual pois a mellor unha persona de 60 anos que ainda lle quedan 5 anos, se lle dicimos agora que ten que sacar un título para poder seguir exercendo a súa profesión, igual, claro, lle costa un pouco. Creemos que é injusto que non poda tamén ter os seus dereitos, nin ter un convenio, entón un pouco se se recolle, a mí se se recolle o que dixo a voceira do PSOE, aprobaría, se non, claro, daríame medo que hai cunha certa poboación quedara sin esos dereitos. Mais nada, gracias. Voceira do BNG, voceira, neste caso, Concelleira de Servicios. Pola nosa parte, estamos de acordo coas demandas, non, desta moción, sobre todo porque o feito de crear plazas que son ocupadas por xente que se capacitou profesionalmente para o exercicio desa profesión é unha cuestión de xustiza profesional, vale, incluso unha loita contra o intrusismo laboral. Entón, si que é certo que as persoas que eu creo que non ten nada que ver co que acabades de dicir, non? Si que é certo que é unha extensión que se pode dar, pero que dáselle en este momento ás persoas que poden estar exercendo esa profesión. É máis, as persoas que están exercendo esa profesión teñen o dereito de solicitar a quen inste ese certificado de profesionalidade, así non correrían ningún risco. Agora van, unha cousa non ten que ver coa outra, vale? Como dixestedes nas vosas intervencións, falaba Antón antes, falamos de que neste caso a maior parte do persoal traballador son mulleres, adquiren e teñen moi pouco poder económico por infravalorar así o seu traballo, e iso conleva despois unha cadena de tarefas de cuidado que non son xustas, non? Entón, para a nosa parte, íamos votar a favor. Si quere matizar algo. Pois que non matiza, mira, claro, os traballadores en exercicio, bueno, pois, por suposto, está pasando en moitos ámbitos, vai seguir pasando, está pasando, por exemplo, cos conductores de ambulancia, que están pedindo que certifiquen esas competencias, e hai mecanismos para facelo, e está pasando, levanos pasando coas escolas infantiles, por exemplo, que tamén era un traballo na hostelería, e despois está a casuística esta de xente que ten 60 anos e que, bueno, que habrá que buscarlle darlle unha saída, bueno, pois así non sei, pero claro, isto a nós chegou nos vía rapaces do instituto. Claro, que se van a apuntar a unhas listas e que resulta que nesas listas
non aparece explícitamente que se este pedindo un persoal de atención sociosanitaria, non, sino que o metemos nun tal. E, efectivamente, tamén xa o dixen tal, aí pode ir outra xente, non decimos que haxa que ter aquela coletilla e outros que se podan considerar equivalentes, pero tamén eles, senón non ten sentido ter creado aí todo un... E temos por outro lado, temos unhas necesidades enormes e que requieren en moitos casos unha atención con un certo nivel de especialización, porque cuidar a un dependente ten componentes, pois así, máis ou menos mecánicos, pero ten outros componentes que requieren uns determinados conhecimentos. Quería incidir precisamente neste último punto. Eu creo que as administracións temos unha certa obriga de cando lanzamos unha especialidade formativa que sirva para algo. Senón, evidentemente, a pregunta que se estarán facendo o alumnado das diferentes promocións do Instituto será para que nos embarcastes neste ámbito formativo se agora, cando toca entrar centro de día, residencias ou atención sociosanitaria nos concellos, non pedides isto que nos tedes 2 anos formando e de repente suprimides a toda alusión. Eu creo que hai unha certa necesidade de acompañar. Eu creo que a moción está ben matizada no sentido de que aí non se fala incluso de unha porcentaxe das prazas que se saquen con ese determinado perfil, non fai referencia nin sequera ao absoluto, non? E logo que as empresas, todas as empresas, teñen uns determinados mecanismos de formación e de promoción interna que xa de alguma maneira prevé que xa esteas ou te consolides no teu posto de traballo, pero que incluso se acabas certa cualificación haxa uns pasos a dar. Normalmente todas temos un mecanismo así. Entón, eu creo que está garantido que algunhas persoas que esta moción non vai contra toda a xente que está traballando, ao contrario, aí non fala nada. Por outra parte, é inocua esta moción contra a realidade laboral das cousas, non? Non hai ningún problema, polo tanto, e as que veñan no futuro, eu creo que o que fai é buscarlle, darlle camiño a que se poida establecer un pouco ese novo perfil formativo un pouco superior e que cualifique de mellor maneira as persoas, non? Por iso creo que debemos apoiar e tamén defender o noso ciclo formativo aquí e que realmente o ciclo que se imparte en Rianxo teña unha validez e que as administracións acompañen. Recordo tamén que unha discusión semellante tamén se dera no seu momento no ámbito das propias escolas infantís, que tamén lanzan un ciclo, poñen nas cidades, forman 200, 300 persoas de promoción e de repente chegan as oposicións á escola infantil e non piden o que estaban formando, non? Entón, esas paradoxas tamén convén que as administracións deamos resposta, non? Entón, bueno, apoiar un pouco a moción tamén nese senso, non? Entón, bueno, pasamos a votar abstencións, votos a favor, por unanimidade. Sí, non sei se queredes que fagamos conxunta, visto o couso que a fagamos conxunta ou tal como ofrecestes. Como a moción en conxunta dos 4 grupos do Goberno Municipal. Do Pleno. Tomamos acordo que sexa unha moción conxunta. Sí? Votamos, entón, votos a favor de que sexa conxunta. Vale, listo. A seguinte moción de troco no sistema de reparto de alimentos ás familias necesitadas. Sí. Sí. Bueno, puxeron así por orden. Ahora non vou modificar. Entón, está así no... Sí, por orden. Bueno, eu tamén vou... Bueno, é urxente cambiar, é urxente que non volvan a pasar algunhas cousas, tratar de evitar que pasen algunhas cousinhas co reparto estival. Queredes que argumenten máis a urxencia? Bueno.
A ver, nós aquí, supoño que non se nos escapa, estamos falando do reparto que se fai de Amigos de Galicia, creo que é a institución coa que ten suscrito algún tipo de colaboración o Concello e que non de xeito aproveitando determinadas situacións que xurden esporádicamente, pensamos que podíamos mellorar globalmente o procedimento, non? As situacións que xurden puntualmente ou que nós conhecemos como puntuais son as típicas onde se reparten o camión na rúa, non sei que, supoñemos que eso é puntual, pero bueno, aproveitando que eso non pode suceder, que non podemos dar esa imaxen de país do terceiro mundo de que chega o camión da ONU e ali se apelotona todo o mundo a apoiar as cousas, creemos que non estamos en esa tesitura, pois pensamos que podríamos melloralo globalmente e podríamos melloralo realmente volvendo atrás pola información que recollemos, volvendo ao que en algún momento se fixo, non? Se aqueles alimentos son para familias concretas, eu creo que sería bo que non obligalos a vir todos ao mesmo día, á mesma hora, a facer esa recollida, porque eso de algún xeito marca, non? E, bueno, pois xa son situacións de por sí penosas para que nós, con decisións que podemos facilmente revertir, pois agravemos un pouquiño máis ese señalamento e tal, non? Entonces, nós o que propoñemos como acordo é que encomendar a servicios sociais do Concello ou a quen se considere a asunción da obriga que lle cabe na busca dun procedimento alternativo de reparto de alimentos e na colaboración para a súa posta en práctica dun xeito máis doado para os usuarios e particularmente de maneira máis respetuosa coa autoestima de quen carece do máis necesario para subsistir. Voceiro, PSOE. Gracias. Nos opinamos que o lugar dentro que se está a facer o reparto, ainda que non sexa o ideal, pois parecenos bastante apropiado. Non temos esa percepción e temos comunicado con usuarios e, bueno, creo que o reparto se fai tamén así en todos os concellos que son beneficiarios desa axuda que ven da Fundación Amigos de Galicia. E parecenos que os servicios sociais do concello deben de centrarse máis en accións cara á integración desas persoas e se poideran axudarlles a encontrar un emprego para que non necesiten desa axuda. Nada máis. Bueno, a nós parecenos que sempre que sea mellorar e facilitar a axuda está ben e vamos votar a favor. Ben, nós tamén agradecemos que os grupos fagan o esforzo de elaborar unha moción ao respecto de melloras que se poden facer nos servizos municipais, sobre todo tendo en conta a visión diferenciada que temos, incidir no que comentabas antes do anécdota, no detalle do último incidente que sabemos cal foi. Entón, o que para nós sí que é importante é deixar sobre a mesa que as estrategias que se fixaron no pasado no futuro, da mesma maneira, é moi pouco viable leválas adiante, é dicir, que o propio persoal municipal se faja cargo do reparto de alimentos. Se non era viable naquele momento, non vai ser agora, pero sí que é certo que podemos ver de mellorar o que existe. De feito, no propio texto sí que víamos encomendar á propia Concellería e Servicios Sociais a facer o esforzo de buscar unha mellora na xestión das axudas de emerxencia social destinadas a alimentos. Iso é un termo moito máis amplo que fala de como manexestir a necesidade básica alimentaria e non tanto o reparto. A mellor, iso tamén é un conflicto.
Logo tamén, claro, nós en ningún momento queremos facer esa apoloxía da porofobia, de ninguna maneira, aínda que ao mellor se pode facer as cousas mellor, así que calquera proposta vai ser tida en conta e valorada, sempre. Gracias. Ben, eu tamén quería comentar que hai varios programas, tamén entendo de que de alguna maneira se está apoiando este programa de proxecto de doazón de alimentos. Nese sentido, creo que por parte do Concello xa tan pronto se recibiu o primeiro toque de atención da situación que se producía, xa se intentou modificar, buscouse o cambio á lonxa onde podía entrar o camión e ninguén sabe se hai unha, dúas, tres persoas dentro ou o que sexa, non? Un problema puntual. E tamén eu quería incidir tamén na historia e tamén convén telo en conta. Alguén vixila o reparto de alimentos porque a nós nadie nos traslada desde os usuarios o problema, o sea que hai alguén que está á expectativa. Eso tamén contribúe de alguma maneira a facer visible que existe un programa de repartos que igual e logo volvemos outra vez a outra segunda a volver a mediaste esta moción a volver a incidir nese mesmo problema e a chamar a atención de que tal día, tal hora, tal, parece, a ver, eu creo que hai que ter tamén cuidado co efecto de estar moi enriba tamén do sistema de repartos, porque ao final tamén se volve un pouco, ao meu entender, visible o que estaba intentando facerse de maneira discreta. Aquí non hai nada que agachar, pero tampouco é algo que deba ser sobreexposto e darlle pois unha dimensión doble, non? Eu sí que quero defender o programa de reparto de alimentos, buscarase a maneira. Tamén outro dos programas que corre perigo por diferentes cuestións técnicas, e tamén o quero dicir no pleno, é o programa de reparto das comidas do Colexio Castelao, que se facía un reparto de comida, da comida que non se xantaba no propio Castelao, poñíase en fiambreiras, en lotes, e despois se repartía a familias, e que corre perigo, pois porque aparece unha normativa nova que prácticamente inviabiliza, obriga a comprar un coche refrigerado para que o Concello, se quere repartir cos voluntarios ese material, ten que ir ali o propio día e repartilo no propio día, non? Poñendo trabas un pouco que, ao meu entender, era un sistema eficaz tamén de que chegaba comida en boas condicións, en fiambreira, a un grupiño de familias, non? Entón, bueno, pois que a ver se tamén encontramos unha maneira nese estudo que se faga non só de intentar buscarlle a mellor solución ao programa A de reparto de alimentos, sino tamén a este, e logo estou tamén convencido que a Concellería tamén ten algunha está buscando algunha alternativa para mellorar a dieta do suministro que había dentro diso. Entón, quero dicir que vai haber propostas e que espero que todas redunden na mellora do servizo. Pero tamén sí que quería chamar un pouco a atención tamén a estar sobrevigilante a unha cousa que se estaba intentando reformar e recolocar, non? E que ás veces pode contribuir a que, bueno, pois, darlle unha doble dimensión, bueno, facelo máis visible do que realmente era, non? O meu entender. Entón, sí. Eu non vou volver sobre o meu tempo para explicar iso tal. O que non podo aceptar é que se diga que estamos sobrevixiantes cando nós fixamos unha apreciación hai 2 anos e 2 anos máis tarde presentamos unha moción para que se vexa outra forma de facelo. A ver se vai querer dar a sensación de que nós estamos aí todos os días. En absoluto. Mediaron 2 anos entre a primeira e esta, 2 anos.
Abstencións? Votos a favor? Queda aprobada. Seguinte moción, regulación de uso dos locais públicos. Urxencia. Focámoslo un pouco, así o planteamos tamén en algunha pregunta que tiñamos feito sobre isto, polo tema da xestión. Polo tema da xestión, nós entendemos que saber o que hai, saber que usos ten e tal, pois pode mellorar a xestión e resultar máis transparente. Sí. Quería dicir que a urxencia non é un capricho. O outro mecanismo sería presentalas con 15 ou 20 días de antelación, levadas ás comisións informativas, entón xa non habería que votar a urxencia, pero non terían tanta frescura as mocións e se estaría tamén sometidas ao debate que se ten, que prácticamente non pechamos ninguna. Se se terminara na comisión, Nós non renegamos do mecanismo este que se adapta, mas é o mecanismo que hai que adaptar e non estamos para dudar deso. O que sí é que moitas é difícil, o sea, non é doado, pois dicir, bueno, e por que agora e non dentro de un mes? Na maioría das mocións que, por exemplo, presentamos nós, pois, bueno, pois efectivamente poderíamos esperar un mes máis, co cal xa non serían urxentes, pero, bueno, establecemos este mecanismo, pois, algo hai que decir, e cando un está a cuarta e ten que defender a urxencia da cuarta, pois a verdade é que xa non sei moi ben que decir. Bueno, xa votamos a urxencia, non? Sí. Entonces, vamos a ver, nós creo que unha das primeiras intervencións que tuvemos nós aquí cando se constituiu a nova comisión iba a propósito de a situación dos inventarios de bens e toda esta situación, non? A nós, eso parece-nos, si tes que xestionar algo, si tes que preocuparte, ou sea, neste caso o noso non é xestionar, pero é pois vixiar a xestión de algo, estar atento á xestión de algo e tal, pois tens que saber como está. Entonces, non é tampouco ningún capricho, ni ningún intento de ninguna cousa extraña, é simplemente saber, bueno, pois que locales públicos hai, que usos están tendo e si debería, si melloraría ese uso o feito de que tuveramos un regulamento. E nesto a verdade é que nós demos voltas, porque nós sabemos que os regulamentos hai do mesmo xeito que melloran algunhas cousas, pois outras tamén lle quitan esa inmediatez. E nós falábamos, por exemplo, en primeira persoa e dicíamos, bueno, pois ao mellor algúns usos que nós temos feito de espacios do auditorio, pois se hai un regulamento que di que o temos que pedir como sería de instalación, pois non hubiéramos podido facer ese uso. Pero, sin embargo, pensamos que os beneficios poden ser máis que os inconvenientes e por eso nos inclinamos por solicitar que houbera ese regulamento. Entonces, os acordos que planteamos é a elaboración dunha ordenanza reguladora dos locais e outras dependencias municipales susceptibles de ser cedidas a entidades veciñais, asociacións e outros colectivos do Concello de Rianxo. E dous, facer pública a listaxe de locais municipales a disposición das distintas entidades, así como a relación de locais e usos. Nós estamos de acordo que hai necesidade de contar con unha ferramenta dese tipo para regular o uso dos locais. Nós tamén estamos de acordo, despois cando se faga o reglamento, supoñemos que terá que vir a pleno, entonces co reglamento decidiríamos tamén. Tamén estamos de acordo con que se faga unha listaxe pública de todos os edificios que hai públicos a disposición dos usuarios, porque non estamos seguros de que haxa. Mais nada, gracias.
Puix. Bueno, en canto ao primeiro punto, eu quero recalcar que a vontade do equipo do goberno o de facer os regulamentos tanto da ordenanza de participación veciñal, que xa está iniciada coa colaboración da Universidade da Coruña e da Universidade de Santiago, e que está en marcha, e que está á espera das respostas pois tamén dos grupos da Corporación Municipal para poñer en marcha e que posteriormente pois traeríamos a pleno ou a comisión. E tamén destacar que vontade do equipo de goberno de Rianxo a elaboración dende fai ano e medio do regulamento, que para nós os inconvenientes son menos que as ventaxas que ten a creación destes regulamentos, pero por distintos atrancos aínda non pudo sair, pero para a próxima semana ou dentro dunha semana e media xa poríamos a disposición dos grupos que forman parte da corporación. Do outro lado, en canto ao seguinte punto, os usos dos distintos locais, evidentemente, claro, teño que defender esta moción, pero aquí non só entran os locais que teñen que ver coa área de cultura, educación, xuventude e normalización, a sede desa área e o auditorio. Eu creo que vostedes que están gobernando noutros concellos moi importantes saben que o auditorio, sendo sede desta área, esta área ten copado a súa sede en canto ao uso e incluso necesita dispor de outras. As entidades son de todo tipo, deportivas, incluso as hai religiosas. Entón, nós non lle negamos a entrada a ningunha, a toda agora, non hai ningún problema en tampouco facilitar a listaxe dende a miña área e dende as outras, eu creo. Non sei se teñen alguna pregunta máis, algo que decir. Xa non estamos no apartado de preguntas, sí. Só para rematar, antes de visto o sentido de toda a votación, sí que hai que ter cuidado cos regulamentos, porque cargaos ás veces, non vou dicir o diario, pero con regulamento, digo, hai concellos próximos que con regulamento na man acaban dicindo de que os partidos políticos non somos asociacións, entón non podemos desenvolver actividades como desenvolvemos en Rianxo, é só algunha e en período electoral. Eso dáse con regulamentos de uso dos centros socioculturais, non? Outra tamén, outro dos efectos perversos ás veces cando fala aquí de cesión cedidas a entidades veciñais é de que a entidade veciñal acabe aplicando un regulamento de uso que vai contra o propio veciño. Eu sei de casos, pasoume aquí, en Rianxo, algunha asociación que a partir de determinado momento non deixaba entrar, cando colleu a directiva, non deixaba entrar a determinada familia ou a determinados nenos. Ou, no caso de Compostela, unha asociación veciñal cederonlle un local e de repente, cando quixo ir facer actividades unha asociación juvenil, non lle deixou. Dicía que como tiña cedida ela, era quen gobernaba a cousa. Quer dicir que todo é moi matizable e os regulamentos que en boas mans son garantistas, son democráticos, axudan a que todos saibamos o que hai. En malas mans, o regulamento pode ser unha arma que vaya en contra da propia participación e acabe tendo atrancos. Dito isto, que esperemos que evidentemente aquí o regulamento vai favorecer que todos os colectivos, cousa que pasa prácticamente na actualidade, todos, máis algún local que se nos engade, acaba de chegar tamén unha petición para que nos fagamos cargo do local de Taragoña, por exemplo, o Centro Cultural de Taragoña, o sea que temos un local grande, a maiores, para permitir haber máis actividade. Entón, engadirase isto ao listado que hai que ofrecer de locais municipais a disposición do que falamos outro día nesa moción, dos músicos que queiran facer música, non teñen que esperar a que haxe un local de ensaios para que poida facer, digamos que completamos xa con todas as parroquias, teñen un lugar onde facer música, teatro, reunións, etcétera, etcétera. Expresar a vontade de votar a favor disto e regulalo e, sobre todo, chamar a atención que cuidado co regulamento para que os regulamentos, antes na outra moción fixo fincapé a que non iban de farol e se aprobaba algo relacionado cun código ético do deporte era para cumplilo, que igual había, pois claro, o regulamento tampouco é de farol e despois
busquemos unha maneira que os regulamentos sexan flexibles e que permitan, a min gustaríame que, pese a que un regulamento diga que hai que solicitar un local con 15 días de antelación, cousa que ven en moitos regulamentos, que haxa suficiente flexibilidade para interpretar e que permita algo intermedio, porque senón complicamos e non va. A mí non me gustaría desde logo que tuviéramos un regulamento excesivamente que cortase tanto as cousas, non? Porque o vivín e tamén me tocou no traballo vivir esa historia e non me gustaría volver a vivir e ni de ninguna maneira ser eu quen corte a petición dunha asociación porque chega con 5 días ou 2 días antes de ter a reunión. Se está libre, que se favorece eso, non hai por que pedila anticipadamente. E que eu só quería matizar iso para que os regulamentos non sexan ao contrario do que se pretende. Visto iso, votos a favor, queda por unanimidade. Pasamos á seguinte moción do destino da superávit dos concellos, defende a urxencia a voceira do BNG.
Bueno, nos apoyamos a moción porque realmente esta situación que se dá é unha situación sangrante, non? Os concellos desde sempre contribuíron en unha moi pequena porcentaxe a eso que lle deron en chamar déficit público, que é unha cousa tamén en algúns aspectos bastante extraño, porque en primeira instancia era déficit privado, era déficit de empresas e de entidades bancarias. Foi déficit público despois. Os concellos sempre contribuíron en unha pequena porcentaxe a ese déficit, pero a pesar de todo regulouse contra eles ou meteronse en cintura de un xeito leonino. E, bueno, claro, isto tamén ten gracia, non? Resulta que se lle pon unha normativa e resulta que cumpre esa normativa e é capaz de ter superávit, pois resulta que dicimos, non, pero é que non podes botar mandel, non? Co cal se dá tamén unha situación que a ver como resulta justificable, que parece que hai como uns 20.000 millóns de euros nos bancos apalancaos con uns rendimentos prácticamente nulos, que non se poden investir en tal, pero que tampouco están generando capital. Entonces, a ver, como membros de unha corporación é unha cuestión de autoestima, porque eu lendo un pouco todo isto e buscando información e tal, a todo isto faltalle media volta de tuerca para que isto sea prescindible e o alcalde se convirta nun xerente e vámonos para casa, que non hai nada que resulta que somos capaces de xestionar todo isto generando superávit e non podemos utilizar ese superávit. Bueno, entonces realmente si o pensamos así moi fríamente é para rirse por non chorar. Parecenos xusto que cando as entidades locais consiguen mellorar os seus resultados económicos, o que consigan aforrar deberían poder destinalos á prestación de servicios esenciais para a cidadanía. Pero, para beneficiarnos disto, que estamos a pedir, ten que existir un superávit, que vería dispois dun estricto control orzamentario, non deixando, eso non suporía deixar de facer cousas necesarias, senón que establecendo mecanismos para leválos a cabo ao prezo máis ventaxoso. Nos vamos a apoiar. Esta lei que se estableceu foi basicamente para obligar os concellos a pagar a provedores e creadores debido á cantidad de problemas que tuveron pymes, que moitísimas pymes tuveron que pechar por culpa dos impagos. Gracias a esta lei moitas pymes non cerraron, é moi triste que lle dé a risa, pero é así. Por outro lado, como que decía voseira, ten que existir superávit. Por exemplo, nós tuvemos superávit, o Concello de Rianxo, vamos entrar no Concello de Rianxo. Xa, pero se todos os créditos extraxudiciais que leven vostedes aquí o contabilizan en tempo e forma, non existiría tal superávit. Porque, claro, hai facturas desde o ano 2015, desde o ano 2000 catapún, que por culpa vosa nunca é, sempre por culpa do PP ou do PSOE, é por culpa ou de Montoro, por culpa vosa nunca é, non lle paga. Entón, esta lei o que lle obliga é, mire, damoslle certos beneficios, pero vostedes o primeiro que teñen que facer é pagar. Entón, eu vou máster. Mais nada, gracias. Bueno, simplemente disculparme pola risa, simplemente me dá un pouco de risa porque efectivamente se unha pyme ten que cerrar porque aquel non creo que haxa ninguna, pero simplemente disculparme. Disculpouse, deu sorriso. Eu non me vou disculpar porque non é verdade o argumento. É dicir, o que está na mesa é precisamente que ese superávit que vostede di que é para pagar a provedores é sinxelamente mentira, porque nin se pode destinar para pagar a provedores, que é si eses obrigaran, diga, se teñen ustedes superávit hai que pagar os provedores, pero é que non, acaba de dicir como é o mecanismo, acaba de dicir que vai ao banco e queda ali rentuando a nivel cero, que é o que se dá. Non se permite pagar provedores, non se permite pagar servizos, non se permite outras inversións. Ese é o que está precisamente en cuestión. A donde foron os 40 e pico mil euros que tuvemos nós de superávit? Pois non foron a pagar
eses pagos que di, e non é catapún. As facturas poden ser contadas do ano 2015 por despistes mínimas, do 2016 algunha que se están pagando, mínimas, e todo está, por eso vai, e volvemos a insistir no mismo, no recoñecemento extrajudicial de crédito. Pero precisamente esta moción o que intenta é precisamente que ese superávit que haxa, que se poida destinar ao que sexa. Pero gasto financiero do Concello, gasto de pago a provedores, gasto de investimento, algo, calqueira cousa que a usted lle gusta o de pago a provedores porque así están contentos, pois estupendo, que digan o superávit destinado a pago a provedores, pero que a realidade non é verdade, a realidade é que queda aí, desaparece, queda sin tocar, xunto a regla de gasto que impide que se un ano tes máis diñeiro, e ese superávit, pois tampouco te deixa gastar, é que todos son atrancos buscando, pois non se sabe moi ben que lle cadren as cifras. E onde está o problema? Na Comunidade de Madrid, na Comunidade de Valencia, e aí foi de onde veñen os problemas, son de aí, o déficit do Estado, o déficit dos bancos, non é dos concellos no seu conxunto. Mire tal como é incluso a cousa, que esta proposta ven de aprobarse por unanimidade na Federación Española de Municipios e Provincias, pouco sospeitosa de ser do bloque. Federación non sequera está na Federación Española, presidida por un alcalde do PSOE, pero onde forman parte da súa executiva membros do Partido Popular, e votaron a favor en todos os lados, incluso eu un día saco o recorte do alcalde do Lao, do Partido Popular, que se declara insumiso á lei de Montoro, porque está estrangulando, e sempre o di, usted fale con Dieste e lle dirá que el non está de acordo, o seu superávit xa non o de Rianxo, que é pequeno e que igual é máis grande noutro momento e que tal, pero Boiro ou Ribeira non poden tampouco e están descontentos con isto. Entón hai unha posición unánime de todos os que se dedican a cousa pública nos concellos, porque isto é un estrangulamento, e concellos que van moi ben, concellos que teñen millóns e millóns de euros non poden nin pagar as facturas, non poden, que vai a unha especie de limbo, claro, queda aí, pero a esperar o que? Si non se pode utilizar. E oxalá permitiran un mecanismo para volver, pois os provedores primeiro, de feito a Deputación puxo, tuvemos que meter pago a provedores, pois metamos pago a provedores, pero que aquí non vai, nin siquiera para pagar a provedores, por eso eu creo que oportuno que haxa unha reacción dos concellos no seu conxunto, sin matices, en prol de defender a súa autonomía municipal e cando as cousas están ben, pois efectivamente que poden destinalo aos veciños en primeiro lugar. Sexa, xa digo, pago provedores primeira prioridade e mentras haxa que pagar os provedores ningún investimento maiores, estupendo, pero polo menos pagar os provedores, que deixen pagar facturas, que deixen pagar o que corresponda, e inversión ou novos servizos. Eu creo que o que pide a moción é claro, e eu creo que todos os concellos, salvados os matices que pode haber máis críticos nesta moción, son aprobables por parte de todos os concellos, porque eu estou seguro que o compartimos. Pasamos a votación, votos en contra, abstencións, votos a favor. Pasamos á última das mocións, que sería a distribución dos recursos da Xunta de Galiza aos concellos con criterios obxectivos e transparentes. Defendo a urxencia. Para que a Xunta de Galicia aprobe un plan de distribución de recursos con criterios obxectivos e transparentes. Votos a favor da urxencia. Pasamos a debater. O modelo aprobado pola Diputación da Coruña é un modelo singular de cooperación entre a Diputación e os concellos, no que pretende mellorar e simplificar as fórmulas de cooperación para facilitar así de alguna maneira a elaboración do orzamento anual e contar cunha previsión tamén firme da aportación provincial para así dar resposta a situacións e necesidades concretas de cada concello e simplificando así tamén as tarefas administrativas coa consecuente rebaixa na sobrecarga do traballo do persoal do concello. Este plan tamén ten un carácter dinámico, xa que as propias bases do plan recollen a posibilidade de incrementar a súa dotación orzamentaria con cargo a remanentes que se poden xerar ao longo do exercicio.
Este plan tamén afonda no concepto de autonomía local, pois facilita que os concellos destinen esa achega provincial ás prioridades que os concellos vexan no seu propio concello. Outro aspecto positivo que vemos neste plan son un cofinanciamento ou cofinanciamento entre o Concello e aos concellos, e son os plans finalistas que levan aparallados, vamos a ver se me explico ben, que me parece que estou explicando mal. O plan único da Xunta é confinanciado e non leva aportación do Concello. Son plans finalistas. E isto evita que provocan que as administracións locais non sigan aumentando así as súas obrigas. Ten tamén un segundo punto, que é que ofrece un mecanismo aos concellos en dificultades para poder sanear as súas contas públicas. E un terceiro, que tamén facilita que se rebaixen os períodos medios de pago ás empresas, como falábamos antes, ou que evitan que os concellos teñan problemas económicos, se vexan na obriga de reducir os servicios ou teñan que subir tasas ou impostos aos veciños para facer así fronte á débeda. Este plan único da Xunta da Diputación da Coruña está, creemos, marcando un novo camiño con outras administracións, tanto no ámbito da cooperación local. Salientar un dato comparativo, que sería que a Diputación inicialmente, en un principio, neste plan único, pon 74 millóns de euros para os 93 concellos da provincia, que se prevé que poidan alcanzar a 100 millóns cando se vexan os remanentes que poda haber, ou etcétera, etcétera. E, en cambio, a Xunta de Galicia únicamente achega 120 millóns ao Fondo de Cooperación Local para os 313 concellos de todo o país. Polo tanto, en vista do exposto, quixéramos a aprobación deste pleno para o seguinte acordo, que sería instar a Xunta de Galicia a que siga tamén os pasos da Diputación, transferindo directamente ao Fondo de Cooperación Local os recursos que o Goberno galego destina aos concellos, e actuando así con transparencia e obxectividade no reparto de fondos da comunidade autónoma. Moitas gracias, nada máis. Voceiro de Rianxo en Común. A moción esta coa que nós estamos fundamentalmente de acordo, faltaría máis que non estábamos de acordo en que se destinaran, basicamente o que pide é que os recursos se destinen de xeito equitativo, que se aumente a cantidade de xeito transparente e que se aumente a cantidade de reparto. Non, estamos de acordo nestes puntos. Sin embargo, eu creo que alguén se lle foi a man, porque todo o que é o preámbulo, a xustificación de motivos, é unha contestación á moción de febreiro do PP. Eu creo que había que contestar naquele momento, e neste momento o que había que xustificar era, entendo eu, o que había que xustificar era por que a Xunta non está sendo transparente e por que non está sendo equitativa, pero bueno, nada se nos di sobre eso. Eu non sei, supoño que se di que non é transparente e equitativa non será. En todo caso, eu quero que o sea, fora ou non, eu quero que o sexa, por tanto, votamos a favor. Nós, sobre isto, xa temos manifestado antes, noutras ocasións, non sei se foi en febreiro, a propósito da moción sobre o plan único,
temos manifestado que todas as administracións, non só a Diputación da Coruña, deberían aplicar este xeito de distribución de recursos baseado en criterios obxectivos e aceptados por todos os concellos dende hai moitos anos. Nada máis. Gracias, Conceira do Partido Popular. Nós, como este plan supuxo para os cidadanos de Rianxo, unha pérdida sustancial de cartos, vámonos a abster. Nós, como estamos convencidos de que supón unha mellora sustancial, unha mellora que se iniciou no ano 2015, donde só unha parte do goberno foi obra do Partido Popular, a outra parte xa houve un bipartito ali, polo tanto non se pode achacar que o 2015, ese suposto ano de grandísima bonanza da Diputación a que nos encheu de diñeiro, foi obra do Partido Popular, non, foi un goberno compartido, 6 meses un, 6 meses outro, algo de bo terán uns e algo de bo terán outros, é un ano compartido e digo excepcional, porque este ano, recibindo 800.000 euros como recibimos, é infinitamente mellor nalgún momento, e non falo de moi lonxe, falo do 2012, donde apenas ingresamos 253.000 euros da Diputación. É dicir, o escenario é tomar a medida única exclusivamente do 2015, que foi excepcional, é injusto, porque habría que falar do 14, do 13, do 12 ou do 11. Neste momento estamos en 800.000 euros, e coa previsión, e veremos, e o falaremos a final de ano, de que chegue a cerca de 1 millón de euros, equilibrándonos moito, parecéndonos moito a ese ano de grande bonanza que foi o 2015 no que ten que ver coa Diputación. Pero que ademais o sistema, o mellor que ten, non só que deixa moi atrás os 200 e pico mil do goberno do Partido Popular, da Deputación de Calvo do ano 2012 ou do 2011 ou do 2013, senón de que non lo volve a decir que o ano que ven vai ser igual, o 2018 e o 2019, é que iso é o que nos está anticipando. Polo tanto, eu creo que é infinitamente mellor e oxalá continúe. E o que se pide é que, neste momento non sei que cantidade, de memoria non o sei, o que recibimos cada mes do Fondo de Cooperación Local, pero sí que gustaríame, para defender que se teña este mesmo criterio, cando se defende que menos subvencións e máis achegas directas, o que se está defendendo é de que unha cantidade que ahora pode rondar os 20 e pico ou 30.000 euros mes, pois que se pode incrementar hasta unha cantidade que se renuncie a cambio diso a subvencións. Subvencións como cales? Pois, por exemplo, o Plan Urbe, donde o criterio era o orden de chegada. E chegas ali e presentas en prazo un proxecto e te encontras, claro, que había non sei cantos concellos que xa o día seguinte de salir a convocatoria se tiñan un tocho así montado. Xa tiñan presentado un proxecto o día seguinte. A ver, hai que ter un pouco de seriedade e o que se busca tamén é que haxa un certo objetividade ou criterios que ás veces se descoñecen para dar unhas subvencións que sí, outras que non. E o que se busca con iso é que os concellos de calqueira sino recibamos unha cantidade semellante cada mes. E menos subvencións, menos axudas excepcionais e máis proxectos finalistas, máis chegada de diñeiro económico, de diñeiro contante sonante aos concellos. E eu creo que efectivamente, poderíamos estar falando de outra argumentación que seguramente daría máis. Esta mesma argumentación, o acordo, foi aprobado entre os acordos da FEGAMP. E volvo a insistir, coa presencia e unanimidade de todos os concellos, do sino calquera, de todos, reclamando isto mesmo. Igual o que non fai ben o BNG, o que facemos é argumentar e aproveitar para seguir defendendo ese que o defendemos. E o defendemos porque sentimos que foi injustamente atacado. Desde o PSOE e desde o BNG defendemos ese plan único porque está no goberno da Diputación. Igual non é tal, pero o que é o acordo é hai unanimidade de todos os concellos defendendo que menos subvencións que non se sabe como se dan ou con ese criterio que acabo de comentar de orden de chegada ou o misterioso acordo de subvencións nominativas da Consellería de Medio Ambiente donde o 80 e pico % dos concellos beneficiarios do primeiro trimestre do ano 2016 foron concellos do PP. Claro, non son o 80% dos concellos galegos, non son do PP, son de outras formacións.
E máis, non son incluso maioritarios en poboación, non son maioritarios tampouco en número de concellos, e, sin embargo, recibiron de subvencións nominativas da Consellería de Medio Ambiente o 80% dos convenios. E iso é precisamente o que se quere acabar. E iso é que, con isto, o que se di é que para o Partido Popular do futuro, para o Bloque do futuro, para o PSOE do futuro, para a Marea do futuro, que haxa uns criterios obxectivos. Pois a poboación, pois o esforzo fiscal, a suma de ambas, as parroquias de cada municipio, as parroquias, o nivel de par, uns criterios obxectivos, onde ti poidas comparar que recibes unha cantidade correcta, acorde aos criterios que se estableceron. Se non foi afortunado o primeiro a argumentación, eu creo que o acordo, que é o que vai a misa, eu creo que é importante defendelo porque é unánime de todos os concellos. Por iso pido que se vote pensando igual non na argumentación, pero sí no acordo, que eu creo que é moi correcto e que vai nun bo camiño que acaba beneficiando a todos os concellos, incluído o noso, goberne quen goberne. E eu estou convencido de máis disso. Pasamos a votar. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobado. Ben, antes de pasar ao apartado rogos e preguntas, vou contestar algunha que creo que quedou no tinteiro outro día. Referencias a pintado de Tanxil e o auditorio vai nun mesmo paquete que se procederá a repintar estes días. No proxecto de mellora da estrada de Tanxil só incluía o repintado de 2 pasos de cebra. Como se ve que hai bastante máis necesidade diso, encargouse un pequeno proxecto para que, aparte deses 2 pasos, pois tamén se pinten áreas de aparcamento, se tracen os carrís e se faga pois un repintado de áreas de estacionamento, ou mesmo, de ser o caso, de zona de carga e descarga. Aproveitarase ese repintado tamén para pintar a maiores, entre outras cousas, un paso de cebra entre o auditorio e servizos sociais, podendo ser cun paso elevado que está solicitado tamén a Portos de Galicia, e tamén eliminar unha das incongruencias que nos plantexaron outro día dese repintado amarelo que está nunha zona que, sin embargo, ten trazado zona de aparcadoiro. Entón é cuestión de uns días que presenten un proxecto, valorarase económicamente, se procederá a repintar toda esa estrada prácticamente desde o auditorio hasta incluso se vai aproveitar zona que non se asfaltou cerca da rotonda de Tanxil xa. Facían unha pregunta tamén do estado do inventario de bens. Como saben, hai unha empresa que está neste momento, a Deputación financiou a uns cuantos concellos dentro dun turno que nos tocaba a realización do inventario de bens. A empresa está recabando a información deses bens. Houve un pequeno proceso de pedirlle ao Rexistro da Propiedade de Padrón un listado de todas as propiedades que figuraban ao noso nome, de reunir tamén información de parcelas que non estaban no rexistro, tamén un proceso pois para aproveitar e registrar realmente todo o noso nome. Solicitáronos tamén planos de todos os bens. Entón, en algún caso estaba feito, se puido recabar de todos, outros edificios antigos, construcións antiguas, pois tamén se está procedendo a remitir. Aproveitouse pois algún proxecto que houbo pois de remodelación do concello para ter uns planos, ou do cuartel vello, aproveitouse un pouco para facer eses planos e trasladarlo para que, cando veña a proposta de inventario de bens, vai seguir o mesmo proceso. Haberá un período de exposición pública, teremos que ver todo o que este aí metido. Aí estamos falando pois tamén de fincas, non só de bens que non teñen dúbida que son municipais, senón que vai haber tamén un momento igual de conflicto de fincas que aparecen o noso nome ou non, e temos que reclamalo. En todo caso, a ferramenta é o inventario de bens, e xa digo, está nun proceso de xuntar toda a información parcela a parcela para acabarnos presentando unha proposta para sometela á información pública e despois a aprobación plenaria. No caso dos camiños está xa bastante máis avanzado, aí sí que xa houve a exposición pública, están resolvendo ou facendo unha proposta de alegacións, aí houve moitas
que tamén un pouquichiño que hai de alegacións das comunidades de montes sobre os camiños forestais, que obrigará a retirar algúns dos que estaba plasmado, pero eu creo que en 2-3 meses teremos a proposta aquí xa para debater xa sobre o concreto as alegacións e a proposta xa definitiva de aprobación do inventario de camiños. Vai bastante máis avanzado que o inventario de bens que, xa digo, continúa co seu camiño. Falaban tamén o outro día da xestión do lixo, do tema do contrato. Neste momento é necesario cambiar o contrato. Saben os pasos que se deron no Concello buscando a complicidade da Mancomunidade Serra do Barbanza para a integración de Rianxo. A comezos de abril, é dicir, fai apenas 20 e tantos días, nos chegou un escrito da propia Mancomunidade donde nos comunican que a Mancomunidade non vai poder prestar o servizo a Rianxo, polo que esa parte vaise negar ao Concello, non nos van deixar entrar en Serra do Barbanza, consideran que é unha modificación contractual, non están dispostos a batallar por esa modificación contractual e nos poñen o escenario, creo que do 2020, cando rescinden o contrato, que sería o momento onde Rianxo podería entrar. Esa é a realidade, o que obriga a tomar unha decisión, algún paso xa se deu, pedindo a colaboración dunha enxeñería para preparar uns pregos que poidamos someter a consideración dos grupos sobre a xestión do lixo de Rianxo. Eu creo que o escrito é taxativo, o de Serra do Barbanza, na negativa a incorporar a Rianxo. Por tanto, é unha porta que non ten sentido petar cando hai esa consideración e eses informes que manexen. Entón, pois... Para a realización dos pregos... Canto antes. Eu prefiro tamén falar non de prazos, sino de que sexan bons e de que vayan ben e de que introduzan cousas coas que estamos contentos, melloras no que é o reciclado, melloras no reparto, melloras na recollida do que é o lixo. Entón, uns pregos iguales podíanos ter mañán, uns pregos iguais aos que rixen, sería copiar, recortar e pegar o prego actual de recollida os contratos que vis. Eu creo que algo máis debemos intentar facer para mellorar e estar máis contentos, toda vez que un sistema que nos apetecía, ou polo menos a uns cuantos desta corporación nos apetecía e nos gustaba e nos decía por onde ir, se nos pecha esa porta. E estas son as preguntas que creo que quedan por contestar do outro día. Pasamos ás deste. Vale, pasamos voceiro de Rianxo en Común. A miña primeira pregunta era relativa ao inventario de camiños, entón xa está contestada. E, bueno, teño aquí outra sobre as pistas estas que se van a asfaltar, que se limparon con unha gran antelación, entendemos que con demasiada, pero, bueno, sin moito criterio, entendemos que con demasiada antelación, e entendémoslo porque volven a ter erva, e preguntamos se van a asfaltar sin volver a limpalas. A ver que máis de preguntas. Bueno, outra pregunta é, claro, a estas alturas temos que preguntar polos orzamentos. Sabemos que, bueno, sabemos pouco dos orzamentos, algo si sabemos das reunións de algunhas comisións e tal, pero sí que nos gustaría que non se fixera tradición a aprobalos en xullo, non? Que non pasase a ser unha das tradicións de Rianxo aprobar os orzamentos en xullo e a Guadalupe en setembro, o Nadal, que non pasase a formar parte das tradicións de Rianxo. Temos tamén unha pregunta sobre a auga. Sobre? Algún rogo, pero temos unha pregunta que nos inquieta. Quen se ocupará do tema da auga e dos sumidoiros a partir do 30 de xuño de 2017, que
ao pé. Despois, aproveitando que nas resolucións da alcaldía se recolle a achega anual a ese ente, pois queríamos preguntar que está facendo, que medidas está tomando para a súa democratización, que é algo que pedimos nós. O ente, perdón. O ente que ente? A Mancomunidade, a Mancomunidade Arousa Norte, perdón, a Mancomunidade Arousa Norte, nas resolucións da alcaldía aparece recollida a chega anual que se fai a Arousa Norte, non? Entonces, pois aproveitando, queríamos preguntar que iniciativas está tomando para a súa democratización, porque nós pedímoslo, xa o pedimos máis veces, pero é que lembro que vostede tamén o pedía. Entón, hai que darlle a eso para diante. Aparece recollida tamén nas resolucións da alcaldía unha sanción de Augas de Galicia por un vertido na praia de Quenxo. Queríamos saber de que vertido falamos e se xa está solucionado, ou se hai unha proposta para a solución. E despois temos, pois eso, temos varios rogos. Un deles é que no Paseo da Ribeira, moi preto do monumento a Dieste, hai unha torre de iluminación que non sabemos se é nosa, se é de Portos, pero en todo caso esa torre non está cumprindo coa súa función, e entonces se é nosa deberíamos arranxar, ver o xeito de que cumplir a súa función. Está por riba das árbores e a zona de proxección pois non cumple. Entonces, se é nosa, pois deberíamos arranxar, e se é de outros, ou pedirlles que o arranxen, ou ben nós ver o xeito de suplir esa falta de luz que é bastante xeral entre esa zona e casi 7 fogas. Hai unha zona de medio penumbra, ou así o valoramos nós. Despois, tamén nas resolucións da alcaldía vimos un gasto de electricidade que a nosotros nos chamou a atención, e por eso nos gustaría que nos lo aclararan. Uns preto de 900 euros no Colexio Brea Segade entre o 23 do 6 e o 26 do 7, o cal non nos cadra co período do ano nin co nivel de actividade das datas. Gustaríanos saber se eso está correcto. Outro rogo é que, unha vez máis, xa temos falado aquí varias veces da situación, resulta que a intervención fai reparos de carácter suspensivo a propósito de determinadas facturas, non? Para aquelas facturas, recolle textualmente, relativas aos seguintes proveedores, incrúmpense os límites de contratación menor. Así, sabe de que falo, non? Claro, eso reitérase no tempo. Nós falamos en outras ocasións deste tema. Gustaríanos que nos dixera algo sobre estes reparos, non simplemente limitarse a levantalos, senón, justificalos de algún xeito, non? Porque, se a limitada fai esos reparos unha vez detrás doutra, pois teremos que buscar unha vía de solución. E despois temos varios rogos en relación co tema da auga, que a verdad é que eran unha serie de rogos que nós tiñamos, fixámolos no seu momento, non se nos deu resposta, e como pensábamos que iba a ser inminente
que a empresa deixase de traballar aquí, pois casi os tiñamos aí medios aparcados, pero ímos a retomar, e son robos de un 2 de outubro de 2015 e un de febreiro do 16, e son relativos a en outubro de 2015 falábamos daqueles investimentos que a empresa tiña que facer durante os 4 primeiros anos e que a nosotros nos consta que, se non sabemos si todos, pero prácticamente todos están feitos, o que non sabemos é si pola empresa. E nós daquela preguntábamos quen fixera aquelas obras que tiña contractualmente comprometidas a empresa pos 4 primeiros anos. Despois tamén nese mesmo pleno pedíamos a empresa tamén contractualmente ten que entregar con carácter anual un informe do estado das instalacións, das traídas, dos sumidoiros e tal. E nosotros pedíamos que se nos achegaran os dos últimos 4 anos, non? Que agora mesmo xa non serían os mesmos que eran daquela, claro. E por último, en febreiro de 16, porque en todos estes rifirrafes, en todas estas preguntas, xordeu unha cuestión de que había algunha sentencia que favorecía a empresa, por tanto que prexudicaba o Concello, o sea, onde o xuiz dictara a favor da empresa, e pedíamos poder que se nos fixeran chegar esas sentencias para ver en que términos estaban plantexadas e resoltas, non? E tampouco as temos. Entonces, pois, volveríamos a pedir. E máis nada. Vale. Voceiro. Nós pensamos que dúas preguntas das que fixamos no pleno anterior, creo que non me consta que se contestaran, que era sobre que queríamos saber a quen compete o mantemento das vías de servizo que discurren paralelas á autovía, e máis como se iba a facer para atender a todas as dependencias do Concello, xa que, como vimos nos decretos, empeza a haber problema coas horas extras. E agora os deste pleno, os robos. Gostaríamos que se buscara algún xeito para evitar que as tapas de saneamento ou reixas que se encontran nas vías públicas e que fan ruido cada vez que pasa por encima delas un coche. Hai que ter consideración da xente que vive cerca. Outro, o pasamán que hai nas escaleiras que baixa fronte ao Concello cara a Ribeira acaba antes de chegar ao último chanzo, queda un pouco pequeno, e iso provocou que xa houbera caídas de persoas, sobre todo de idade avanzada. Habría que mirar de facer algo para que non siga pasando isto. Na mesma baixada, na parede do edificio sur, hai un cableado sen ninguna protección. Se non é competencia do Concello, se o arranxo, que se requira a quen sexa o responsable, se supón algún perigo, como nos parece a nós. Que se arranxe algún dos 2 parques que hai en Burés. Os rapaces e rapazas non teñen onde reunirse a xogar e moitos non poden desplazarse a asados porque seus pais non poden leválos. Por iso están a recoller firmas a iniciativa dunhas rapazas, que supoño que vos chegarán un día despois. E recordar, no pleno anterior fixéramos referencia a unhas lousas que había aí en esa baixada, e agora queremos recordar tamén que hai un adoquín polo menos na Praza da Fonte que está levantado e supón un perigo de tropezo para os viandantes. E as preguntas, queríamos saber que quen se encarga de controlar a execución das obras que se realizan no noso Concello por parte de particulares. Parécenos moi importante que haxa alguén que se encargue de levar ese control para que as obras sexan executadas de acordo á licencia de obra que ten que ter concedida. Con isto non só estamos pensando na recaudación, senón na garantía de que as obras van a estar dentro da legalidade e así aforraríamos ter que facer expedientes de reposición da legalidade urbanística. Outra é con que criterios e consultando a quen se fan os pintados das zonas de carga e descarga. Outra, con que asiduidade se fai a limpeza da hoxe famosa escaleira que baixa por aí, xa que está realmente sucia. No pleno de outubro de 2016 solicitouse a colocación dun pasamáns na entrada dun dos edificios das escolas vellas de Atalaya en Asados. Gostaríamos saber que cando se vai colocar ou se estamos a esperar a que caia alguén máis. Vemos que xa se están
polo persoal de xardíns a facer uso de herbicidas. Esperamos que sexa un herbicida que teña cuidado do medio ambiente, que non sea perxudicial para os viandantes, nada máis. No pleno anterior dixemos que un espello dun cruce que estaba diante da empresa de autobuses Flora, este luns pasamos por ali e ainda non estaba arranxado, digo porque é bastante perigoso, sobre todo, nun cruce porque salen coches e non se ve nada. Despois tamén preguntara por un animal que fora, nos carnavales de Taragoña fora bastante maltratado. Eu vi as imaxes e creo que non dixeron nada, ou se dixeron, eu agora non lle oín. Fai uns meses tivemos unha reunión co director de Política Social, quedamos en enviarlle un proxecto, quería saber si yo habíamos mandado e si había respondido, sobre todo para preguntar ou para ficar. Vale. A rampa que a directora da Escola Infantil de Rianxo dixeralle que iba a arreglar a rampa da entrada porque ao parecer é moi resbaladiza. Dixeronme que fora vostede personalmente que o dixera, era por si a vai a arreglar, en que prazos. E máis nada, gracias. Eu personalmente seguro que non a vou arranxar, non tanto a rampa como aí o que había era unha petición dun peche para que cando fora des cos fillos non chovera, entón non se resbalaba tanto e tal. Intentaremoslo facer e así. Antes de decidir, que estamos pendentes, teremos que falar todos si esas obras xa nos deixamos delas ou forman parte xa do convenio coa Xunta e xa van a conta dos 1.500 euros por neno que teríamos que pagar. Esa decisión está un pouco por tomar. Entendo que si vamos ir a pagar 1.500 euros por neno, que lle correspondería facelo a nós. Si non, pois igual temos que deixar iso. O proxecto sí que foi remitido á Política Social, o proxecto do ascensor. Creo que se entregou incluso un segundo a Fabiola, non sei se é García, que é a directora tamén xeral, se entregou persoalmente, e de segundas un máis. O mesmo proxecto de ascensor para o local social do Liceo. O herbicida biolóxico é unha proba, non é glifosato, estamos cumplindo o acordo do glifosato. Gustaríanos ás veces as agachadas botalo, non o nego, pero este herbicida se compra como herbicida biolóxico nunha tenda especializada, basicamente a base de vinagre e tal. Estamos comprobando a súa eficacia para resolver, pero senón non. Tomamos nota que efectivamente é un esquecemento de escolas vellas. O espello creo que está colocado, non sei se foi onte ou hoxe, o espello de Campo Ribeiro, xa está. Tomamos... Que? Non digo onte ou hoxe, non seguro que non. Pois estuven tamén por ali e tal. As pintadas de carga e descarga, informe da policía, consulta con obras, consulta coa área, coa asociación de empresarios, tamén buscando a indicación e a maior complicidade posible a facer, ás veces tamén xuntado con algún usuario. Control da execución das obras, evidentemente aquí hai unha arquitecta, unha asistencia técnica arquitecta, un arquitecto da área de rehabilitación e o propio arquitecto técnico. Algún deles, a súa obriga é comprobar que as obras que se fan se axustan a licencia. Senón tamén, incluso, a mí tamén me preocupa moito as que se fan sin licencia ninguna. Entón, hai tamén obrigación, e para iso tamén a obriga que se lles foi introducindo, se xa obra menor ou se xa obra maior, que poñen un cartel donde figure a licencia e o número de licencia, o número de comunicación previa. Vale, entón sí que hai mecanismos de control que se intentan que funcionen. Hai un policía incluso que tamén na súa patrulla ten un pouco a obrigación de fixarse nas actuacións que se están facendo e trasladar e sobre todo preguntar cando non está exposto o cartel
de a que se debe, buscando un pouco ter esa complicidade, bueno, buscar que as menos posibles se nos escapen, non? Miraremos o do Ranxo dos Parques. Foi pena non telo metido no anterior post, igual é cuestión tamén de ir planeando un parque novo para meter ali e mirar de metelo en algunha subvención, non? Iluminación esta, basicamente, de Portos de Galicia. O sistema todo de Portos, desde a entrada de Sete Fogas hasta prácticamente a chegada depuradora, boa parte da iluminación é de Portos. Intentaremos, pois, falar con eles e outra administración, buscaremos de mellorar un pouco esa historia. Sancións do verquido de Quenxo. As sancións basicamente se deben a un depósito prácticamente recurrente de poda de palmeiras, de restos de céspede, de retirada de ervas que sistemáticamente se tiran na zona de Punta Fincheira, Cortizo, en esa zona de aí, nese acantilado. Tírano, nos invocamos de que, aparte de non ser de que estamos falando de Costas, porque tamén Costas non está facendo nada nesa zona por mellorar un pouco a situación e a decentar, pero ao final a Xunta, que entende que o verquido nos corresponde a nós e nos multa a nós, pero basicamente non é un verquido de fecais nin de tal, sino que basicamente son restos de poda ou restos de xente que usa o acantilado como verquedoiro. Está sendo difícil de atallar, aínda que se intenta investigar a ver quen é, quen foi, quen non sei que, pero sí que hai dificultades para localizar o particular que está facendo ese verquido, non? Orzamentos, hai uns orzamentos prorrogados. Eu estou satisfeito dos orzamentos do ano pasado e dos do anterior e tal, entón siguen vixentes hasta o momento que podamos poñer os orzamentos e tal. É unha situación absolutamente normal, quero dicir que forma parte da casuística de moitísimos concellos, incluso do propio goberno, que ainda estábamos sin orzamentos hai unhas semanas e ainda están sin aprobar. É dicir, que tampouco os orzamentos sirven para algunhas cousas, pero tamén sirven, entre outras, para discutir. Pero hai uns orzamentos vixentes que incorporan uns diñeiros para cada unha e que permiten un desenvolvemento máis ou menos normal e normalizado dos concellos. Incluso eu acordo do alcalde socialista de Laxe, que creo que non aprobou ningún en toda a súa andaina, xubilouse, marchou, deixou de ser tal, e non aprobou ningún, funcionou con orzamentos aprobados. Quero dicir que hai moitos casos de orzamentos aprobados onde sobreviven pois en situacións de dificultade como é a nosa. A min gustaría meterelos en xaneiro, como moitas cousas que están aí bueno, tampouco podo dar moita máis resposta de cando van estar. Si fora polo grupo de goberno, en decembro estaríamos debatindo. É a miña resposta. Fan referencias a auga. Eu creo que a sentencia que falaba do tema Coagés, donde lle daba a razón de que estipulaba que boa parte dos investimentos estaban realizados, tuveron acceso. Eu atreveríame a decir que tuveron acceso e posibilidade de fotocopiar. Tampouco pasa nada, porque, se me equivoco, teñeno mañán ou pasado acceso a esa sentencia e a poden fotocopiar e mirala e valorala. Vale, pero eu creo que xa o tuveron. É a miña sensación, de verdade, sí, de verdade, eu creo que sí. Pero non pasa nada, xa digo. Sí, home, eu estou convencido que sí, porque xa foi obxecto de discusión e eu creo que yo ensinei. Igual non se fixo copia, igual quedou arrombado, non pasa nada. Se veñen esta semana, se mira esa sentencia e a estudian do que decía. Unha sentencia anterior, este grupo de goberno falaba de outro proceso judicial entre concello e empresa, e concesionaria. Mirarei o dos 900 euros do Brea Segade e algunha das outras notas mirarei de consultar os datos e plantexárvolo. Non teño información de todo e xa máis nada. Prepararei o resto a ver se os collemos mellor que outra vez.
as vías, quería non deixar o das vías, entendo que boa parte do mantemento das vías paralelas á autovía son competencia da Xunta de Galicia, hasta chegar polo menos ao límite donde xa encontra coa parte particular ou a das comunidades do Montes ou municipais, é dicir, boa parte do mantemento correspondería á empresa que se encarga do tema, non? A Axencia Galega de Infraestructuras valoriza ou valora, non me acordo como é, valoriza como a empresa de mantemento que tería que estar realizados. Si se lle ten solicitado bastantes cousas á empresa e á Axencia Galega de Infraestructuras, a eliminación dos taludes que quedaron en desuso, a limpeza dos taludes que quedaron en desuso, a mellora da limpeza de toda esa zona de Valeira que quedou, que ten moitísima maleza, a instalación duns paneis para unha vivenda que misteriosamente é unha das poucas vivendas que ao longo da autovía e está no Monte de Dorna non ten protección sonora, e se ten solicitado e reiterado de que é necesario tal, e algunhas actuacións máis correspondentes tamén un problema que se dá en Asados no Alto de Somoza, a carreteira que fixeron fai un pequeno bombamento e cando pasas por ali cerca da antena cando hai auga está acumulada, tamén se lle pediu que fixeran un canaliño desde esa zona para que baixara abaixo, quer decir que se está solicitando e demandando moitísimas cousas á Axencia Galega de Infraestructuras para que resolva a problemática que ten que ver coa autovía, non? Nada vai ser pouco porque afortunadamente a propia autovía funciona como cortalumes, entón temos que intentar mellorar no posible a limpeza das marxes e a limpeza dunha franxa incluso alrededor dela para que funcione, para evitar os avisos que se están tendo e que poden dar nun ano complicadísimo como foi o ano 2006 de incendios. E aí eu creo que a autovía e os seus lindes pode ter moito que ver na posibilidade de atallar e evitar que circule de un lado a outro, non? Tema do adoquín, tomaremos nota e o resto contestaremos. Da Arousa Norte. A Arousa Norte é unha entidade moi complicada no sentido de que calqueira medida ten que nacer do consenso dos 4 concellos, porque de nada vale que mañán, como foi o alcalde da Pobra, que eu creo que desistiu xa, de que iba a presentar unha proposta neste sentido, a que apoiaría, pero claro, de nada vale que presente un dos alcaldes, dous dos alcaldes, porque a toma de decisións é en 4 concellos, ou é por unanimidade ou a cousa non se move, entón temos que buscar a complicidade dos 4. Daí que as necesidades que se poida facer nese sentido teñen que ser asumibles polos 4 concellos. Por lo tanto, convén evitar que sexa agresiva para os 4 e logo que algún se poida descolgar, porque un concello que teña maioría absoluta de alguén, pois pode pasar ao caso que diga, mira, non me convén o que hai ali, levo ao pleno descolgarnos da mancomunidade e nos quedamos nunha mancomunidade de 3 ou nunha mancomunidade de 2, xa nin mancomunidade ao final non vale, non? Entón, eu sí que reitero que o alcalde de Pobre intentou presentar unha proposta, aínda non o fixo, cando a presente intentaremos tamén que vaya co apoio do Concello de Rianxo buscando iso, pero digo que igual non convén ser tan ambiciosos e si o suficiente para permitir algún outro tipo de movimento alrededor da mancomunidade que favoreza a pluralidade, pero ten que ser coa complicidade de todos, porque senón se desmarcan e moi plurais, pois aquí podemos debater os temas da mancomunidade ou noutro concello, pero sin embargo, donde interesa facelo é ali, se non se move vai ser moi difícil que o movamos. Bueno, pois usted poden solicitar, podemos abrir un punto, pode ser unha proposta, abrir un punto de información da mancomunidade, seguimento da mancomunidade dentro dos plenos de Rianxo. Pois é unha proposta, pois incorporámola, non hai ningún problema e debatimos sobre a mancomunidade aquí, pero insisto, ali ou hai unanimidade ou hai consenso alrededor diso, ou calqueira dos concellos se pode desmarcar e non vale de nada, moi plurales aquí, pero chega lá efectividade cero, non o resolvemos, non?
e quedarnos menos dos que somos xa cando somos 4, cada quen terá que asumir o seu custe político, non? Pero bueno, que iso, pero sí que podemos facer un punto de seguimento da mancomunidade no pleno do Concello e abordamos os temas, eso non teño ningún problema a facelo. E vamos deixalo aquí e contestaremos o mesmo. Se quere intervir ou preguntar a alguén do público, creo que é o momento. Non, pregunto, non. Xa tivemos o minuto de silencio que vostede me expresou ao comezo, pero chegou tarde e entón quedamos en el. Se non hai nada que intervir, continuamos.